Es de Santiago. Usted es de la televisión gallega. Soy de Vigo, soy de Vigo. ¡Esa! ¡Viva Vigo! Pero siempre me cago en el carro. Benvidos e benvidas a Carretando, este podcast de divulgación politolóxica e xornalismo interpretativo en autocaravana. A nosa ruta de hoxe non conleva moito movimento espacial. A primeira parte deste programa acabou en Vigo, e en Vigo comezamos. Unha cidade que se viste de gala polo Nadal, no que de repente agroma un potentísimo relato turístico. Vigo non é Belén, mas ten o mérito de facerse a sí mesma como un referente polo menos en decembro e xaneiro. Todo polos máis de 11 millóns de luces LED que decoran a cidade. Traducido a linguaxe económica, 1,3 millóns de euros investidos neste 2021 para engalanar a cidade máis grande de Galicia. Non fai falta que digamos quen é o principal responsable disto. O seu nome xa está en todas as reportaxes e programas de radio ou televisión. Na nosa primeira parte deste episodio fragmentado, entendimos quen foi Abel Caballero, mas falta por responder quen é agora no presente. Un nome, un apelido, un tecnócrata reconvertido na estrela do meme e das redes sociais. Un showman galego que non só ten votantes, ten algo que é dificilísimo de obter na política: fans. Quen o gobernante máis en forma? Vai BMX en texto estilo bomba. Baila o sui sin parte clases de zumba. Quen o político mellor preparado? Fala francés, inglés e portugués. Quen lle puxo unha rotonda, unha pantalla LED pa que a peña o cruza la teña algo que facer. Quen é o alcalde máis votado do universo? Quen trouxo a Pablo e quen é Mia Castrelos? Quen lle puxo carnaval Vigo de Janeiro? Abel presidente para que podas poñernos música e luz. Recapitulemos brevemente no momento no que deixamos a primeira parte desta viaxe. Abel Caballero proclamado candidato do Partido Socialista de Galicia en Vigo despois dun tempo na autoridade portuaria da cidade. Uns comicios, os de 2007, que se saldan con 13 concelleiros do Partido Popular, 9 do PSDG e 5 do Bloque Nacionalista Galego. A maioría da corporación recae no PP, é certo, mas o pacto entre Bloque e Partido Socialista saca da alcaldía a Cristina Porro. Este é o comezo de Caballero como alcalde de Vigo, o inicio do noso máis imperante presente. Mais Abel chegou á alcaldía de Vigo polos pelos, a cabalo entre o seu perfil máis tecnocrático e ese alter ego estridente que cobraba forma dentro de sí mesmo xa na autoridade portuaria. Nas seguintes eleccións municipais, é dicir, nas de 2011, Abel saiu reescollido alcalde da cidade co mellor resultado para o PSDG en 20 anos. Porén, o Partido Popular seguía sendo a primeira forza política na cidade, con 13 concelleiros, fronte aos 11 socialistas e os 3 do Bloque. Cal foi a principal transformación de Abel nestes anos? Poderíamos sintetizalo todo nun adxetivo moi atribuído a outro home que tamén tivo reinado e reino. Caballero entendeu que debía ser campechano. Abel confesaba a Carlos Prieto nun artigo publicado este ano pasado en El Confidencial que co tempo entendeu que hai outras cousas fundamentais máis alá da xestión dentro da política. O actual alcalde comezou a valorar moitísimo máis ter contacto directo coa xente e tamén empatía. É algo que moitos veciños e moitas veciñas de Vigo poden dicir de Abel. Vive na rúa, traballa moito nela, está constantemente de luns a domingo, dende que se levanta ata que marcha a dormir, se non é con actos protocolarios, falando ou entendendo problemáticas da cidadanía local. Hai unha frase, como sempre, entre o mito e a realidade, que resume esta actitude de goberno. Abel leva 12 anos en un só día de vacacións. Verdade ou non, é certo que o seu novo perfil como gobernante está marcado pola involucración infinita e constante no seu traballo. Sexa como for, na súa primeira etapa, esta que abrangue dende 2007 a 2015, Abel reflexionou moito sobre o aprendido no seu pasado. Para el, Vigo precisaba o que xa tivera a Coruña, é dicir, un alcalde forte e estable.
unha figura de poder próxima a outras tan exitosas como precisamente Paco Vázquez, Manuel Fraga ou Miguel Ángel Revilla. Todos homes e os tres cun carisma xigante. Mais todo heroe, entre comiñas, xa sabedes, precisa dun antagonista, dunha sombra na súa configuración narrativa. Abel Caballero tamén fixo esa busca na súa chegada á alcaldía. Quen se converteu no némesis do alcalde? Pois, por suposto, faltaría máis. Alberto Núñez Feijóo. O relato de Caballero castigará constantemente a Feijóo. A Xunta non enviste en Vigo, son Santiago porque está ao camiño, a Xunta non atende as necesidades da cidade máis poboada de Galicia. É un relato que aínda segue a empregar a día de hoxe, como cando falou con Pablo Motos en El Hormiguero este 2021 pasado. ¿Qué pasa con Feijóo? ¿Por qué te llevas mal con Feijóo? Porque no atiende a mi ciudad. Yo no tengo nada personalmente contra Feijóo, y si me apuras, bueno, pues políticamente él es PP, yo soy PSOE, pero eso no empece para que nos pudiéramos entender, y bien, pero no atiende a mi ciudad. Y si no atiende a mi ciudad, yo no hablo con él, no dialogo con él. Él tiene que atender a Vigo, que es la primera ciudad de Galicia, y no la atiende. Yo, si la atendiera, sería el hombre más feliz del mundo. Ajá. Porque tendríamos más cosas, ¿verdad? Y entonces yo ¿Pero veo... tú crees que te putea porque tú eres del PSOE y él es del PP? Bueno, yo creo que él tiene un proyecto en el que del que Vigo no forma parte. Y desde luego, si yo fuera del Partido Popular, creo que atendería más a la ciudad, pero tampoco demasiado. Tampoco demasiado. Porque Vigo en Galicia es un verso suelto. Es una ciudad muy grande, economía. Nosotros no somos capital de la comunidad autónoma y podríamos serlo. No tenemos ninguna institución autonómica y podríamos tenerlo. No somos capital de provincia y podríamos serlo. Éramos área metropolitana y Feijóo la llevó a los tribunales y la anuló. Y por tanto, nosotros tenemos un proceso de autoidentificación muy importante que en Vigo está funcionando. Ya sabemos que somos unha gran ciudad. Caballero configura así pouco a pouco, ano tras ano, un dos principais alicerces do seu mandato político. O piquismo. Xa ten un outro sobre o que proxectarse e crear sentimento de grupo, cohesión social arredor da súa figura. Feijóo é un instrumento para consolidar unha identidade comunitaria e o discurso que a sostén por detrás. Quizais este viguismo foi un dos efectos máis positivos de Caballero na cidade, porque o viguismo, esa alusión constante ao valor de Vigo, mellorou a autoestima global da comunidade que a habitaba. É algo cultural, pero fundamental para que un espazo evolucione no tempo e mire ao futuro con optimismo. Gracias, find your amazing, hacerlo muy bien, viva Primar, viva Primar, long life to Primar at Vigo, viva Vigo. As eleccións municipais de 2015 son un punto de inflexión no mandato do socialista. Xa non só renova como gobernante, senón que agora obtén maioría absoluta, vencendo nos comicios e sendo o alcalde máis apoiado na historia democrática de Vigo. Con números na man, o PSDG obtén 17 concelleiros fronte aos 7 do Partido Popular e os 3 de María de Vigo. Tracemos unha liña en canto ao número de concelleiros e concelleiras dos socialistas vigueses entre 2007, as primeiras eleccións, e as de 2015, de 9 a 11 para terminar en 17. O tempo non pasa factura ao haber alcalde. A maioría absoluta abre o camiño á consolidación do novo Caballero. Deixa atrás as capas máis grises, académicas e distantes coa cidadanía e construe ese alter ego moi falador totalmente novo. Mas as eleccións de 2015 tamén permiten o comezo do culto ao líder. Un dos éxitos de Caballero é a súa presencia total. Está na rúa, sí, mas tamén nas radios, na televisión, nos xornais, en todo acto de axenda institucional no que pode involucrarse persoalmente. O Abel alcalde, como o Xacobeo, ten tamén condición viral. Que sepan los alcaldes de Londres, de Tokio, de Nueva York, la alcaldesa de París y el alcalde de Berlín que vamos a ser el no va más. Bueno, ya no cito Madrid y Barcelona porque eso se nos quedan allá pequeñitos al lado. Chegamos por fin ao punto máis álxido da nosa historia. Ai, estaba desexando que xa nos coñecemos. Abel Caballero anunciaba as luces de Nadal en 2018, retando a París, Nova York, Londres, Berlín e Tokio a competir con Vigo. Comeza a incredulidade de xornalistas, cidadanía, comeza as risas propias e virtuais.
sen saber que este é tamén o arranque do gran fenómeno do meme, dunha personaxe que non lle vai importar en absoluto parecer vulgar e simplón, se a cambio pode colocar a súa cidade nos medios de comunicación e no debate público. Se pode facer que se fale de Vigo. Abel Caballero arrancaba en 2018 con datos na man. Dicía, segundo declaracións recollidas por El Mundo, imos poñer 9 millóns de lámpadas LED. Haberá 1.478 grilandas, 1.000 arcos de iluminación, bolas de 12 metros de diámetro, iluminaremos 325 árbores, decoraremos 13 fachadas, iluminaremos de forma simbólica 2 árbores de 11 metros e poñeremos un rótulo de 108 metros cadrados no concello. E pa diante. Isto era un despregamento tan grande de decoración de Nadal que os operarios do concello comezaron a colocar as luces e os adornos en setembro. A partir do 2018, a cousa non faría nada máis que crecer ante a incredulidade de algúns e os datos económicos que avalaban a decisión. Vigo, de algunha maneira, estaba configurando, creando un novo fluxo de turismo. En conversa co xornalista Carlos Prieto, Abel atribúese enteiramente a idea das luces. Como a Vigo non foi nunca unha cidade moi do Nadal, tiveron que facela, que construíla. Caballero sabía que tería éxito no mesmo momento en que atisbou que un dos seus vídeos, en ton lixeiro e humorístico, foi trending topic. En xaneiro de 2019, pasada esa gran campaña de iluminación do Nadal, Caballero facía balance. Dende o Concello calculaban que o retorno económico da iniciativa era 25 veces superior ao gasto da instalación total, que estaba próximo a 1 millón de euros. Todo isto sen contar o impacto promocional dos medios. Que impacto? Pois todo o tempo de exposición da cidade nas noticias diarias, na televisión, nos xornais. Non era nin é unha cousa menor, mas aínda dentro dunha economía de atención onde tan difícil é ser lembrado e facerse oco. A maiores a alcaldía estimaba que a cidade recibiu uns 2 millóns de persoas no seu corazón, no seu núcleo urbano, durante os meses nos que estiveron acendidas as súas luces decorativas. Non había notas negativas, segundo Abel, de todo o que pasara eses 2 meses de Nadal. Sí, había unha única apreciación triste para o alcalde de Vigo. O intento do presidente da Xunta, Núñez Feijóo, xunto co Partido Popular local de Vigo, de degradar a imaxe da cidade. Un elemento, di Caballero, insólito e intolerable. Pensa este humilde condutor de autocaravana que tamén nos momentos de gloria hai que lembrar a xente, a cidadanía, a veciñanza contra quen se loita. El camino que lleva a Belén baja hasta el valle que la nieve cubrió. Los pastorcillos quieren ver a su rey, le traen regalos en su humilde zurrón, ropo pom pom. Ha nacido en un portal de Belén el niño Dios. Baby Jesus para pa pam pam, Anna purboitzu para pa pam pam. I have no gift to bring para pa pam pam. 2019, novas eleccións municipais e o mesmo Abel como candidato do PSDG. Xa bastantes anos no lombo e no cargo, xa co seu perfil como showman consagrado e a expectativa de ver todas as consecuencias disto nas urnas. E así é, Caballero pulveriza récords co seu dinoseto e dinosetiño, coas luces, cos bifs e os bailes cando se sea necesario. Convértese no alcalde dunha gran cidade galega máis votado en democracia, xa no cargo por cuarta vez consecutiva, ademais. Recibe o apoio de case o 70% das persoas que votaron neses comicios. A traducción deste último dato, que Abel goberna dende 2019 ata agora, con 20 dos 27 concelleiros e concelleiras que compoñen a corporación municipal da cidade. Caballero recibe así a recompensa non só da súa xestión, senón tamén da forma de escenificar o cargo de alcalde. É unha recompensa por manexar perfectamente as texturas emocionais de Vigo, esa necesidade de defender a cidade e dotala dunha carente autoestima. Nos mesmos comicios, mas no outro lado da ribeira ideolóxica, o Partido Popular obtén resultados pésimos. 4 actas na corporación municipal. E todo isto pese a contar cun Feijóo que pedía aos votantes en Vigo
que apostasen pola marca do partido igual que o facían nas autonómicas nas que si gañaron. Abelé neste punto da historia xa o proclamado o gañador das eleccións, un dos referentes principais do municipalismo en España, tanto pola súa actividade política na alcaldía como pola presidencia da Federación Española de Municipios e Provincias. Porén, segue a ser un home intelixente, un tecnócrata agochado tras este perfil bromista e lixeiro que amosa constantemente. El alcalde suspendió. Hubo tormenta, hubo tempestad y se cayó una parte del estadio, 20 metros cuadrados, una parte de la cubierta. Pero lleva 3 años sin hacerse la obra. 3 años sin que el alcalde y el ayuntamiento cumplan con su obligación. La excusa es el partido rival. Política, política y política. O goberno actual do alcalde de Vigo permite falar de conceptos moi interesantes para a comunicación política. É unha figura que sintetiza a perfección o que é unha campaña permanente ou, por exemplo, como a política pode americanizarse. Para entender estes fenómenos contamos con o noso xornalista Adrián Vázquez e os nosos politólogos Yannick Juncal e Julio Iglesias. Nesta divulgación de Carretando imos falar sobre o concepto da campaña permanente e os efectos que a mesma ten sobre a política. Temos aquí connosco hoxe a Yannick Juncal do noso equipo de politólogos, que tal? Ah, moi boas. Tamén temos con nos a Adrián Vázquez, un dos xornalistas de Carretando. Buenas. Para empezar, imos a falar sobre o concepto da campaña electoral un pouco. Temos que dicir que a campaña permanente é un concepto relativamente recente dentro da ciencia política. É de vital importancia a hora de falar da crecente relevancia que as estrategias, as tácticas e os recursos de campaña teñen en todos os aspectos da vida pública. A través desta estrategia da campaña permanente, difumínase o límite que hai entre a campaña electoral e o goberno, onde ao día seguinte de conquistar o poder político xa se comeza a traballar ca vista posta no próximo desafío electoral. Esta idea de campaña permanente é defendida por moitos asesores políticos ante o auxe comunicativo e a facilidade de facer un seguimento rutinario da opinión pública durante a propia legislatura. Algúns autores, como Hugh Eclo, define a campaña permanente como a ideoloxía da nosa era, do noso tempo. A campaña permanente converte a xestión de goberno nunha campaña perpetua e ao propio goberno nun instrumento deseñado para manter a popularidade dun líder ou dun presidente. Doutra banda, para Dick Morris, que foi o estratega de campaña de Bill Clinton, o goberno ten que buscar unha maioría diaria, unha maioría que sexa efectiva todos os días da legislatura, xa que un político o que o necesita, según di Dick Morris, é o apoio público, non só para gañar a elección, senón para gobernar todos os días. O gañador das eleccións debe lograr un respaldo diario que reforce a súa legitimidade. Polo tanto, a campaña permanente consistiría en facer que o presidente ou o líder sexa alguén moi visible, que sexa de carácter público, que ocupe un espacio nos medios de forma que sexa claramente recoñecible polos votantes e o resto dos cidadáns. Para iso, un dos precursores deste método foi o presidente estadounidense Ronald Reagan, que xa desde a súa chegada á Casa Blanca traballou na estrategia e na comunicación co obxectivo no horizonte da reelección, xa non só pensando na como ia ser o seu goberno, senón nas próximas eleccións presidenciais. A través da campaña permanente, os gobernos buscan chegar constantemente á cidadanía. Enténdese, polo tanto, que este fenómeno provoca confusión entre os tempos de campaña e as tarefas de goberno, como veño dicindo. Isto comporta un uso de recursos por parte dos cargos públicos electos e das propias institucións para manter o apoio popular día a día. Por último, toca destacar que, aínda que é lóxico explotar esta técnica dende a vantaxe competitiva que ofrece ocupar os diferentes postos de goberno, xa que é evidente que se xoga un papel moito maior e se goza dunha atención dos medios de comunicación moito maior, dende a perspectiva da oposición, a campaña permanente tamén cobra sentido, xa que pódense aproveitar os erros do goberno sen ser penalizado por ter a responsabilidade de poder. Por isto, ca activación das tácticas e estrategias da campaña permanente, estableces un clima preelectoral constante que deriva na polarización do escenario político, no tensionamento e a facilidade de armar trincheiras entre a propia cidadanía. Yannick,
feito un pouco esta definición do concepto, como crees ti que é a realidade da estrategia que comporta a campaña permanente e como afecta aos partidos e as dinámicas de goberno e xogos electorais? Pois a profesionalización nos últimos tempos das estruturas dos partidos políticos, integrando expertos en comunicación política, enténdese agora, con independencia dos períodos de campaña electoral, co obxectivo de levar a cabo campañas publicitarias da xestión do goberno, o que se denomina como marketing de xestión, pero o fin último no que redunda todo isto é no obxectivo de manter unha organización cuxa misión é non descuidar a percepción que teñen os cidadáns do propio goberno. Recollendo as túas últimas palabras, este fenómeno coñécese como campaña permanente, seguindo esta formulación. O partido que chega ao goberno non rematou a súa campaña electoral tras a cita coas urnas, senón que é ese o momento no que comeza unha nova fase da campaña. Un bo exemplo disto poden ser os casos de Bill Clinton nos Estados Unidos ou de Tony Blair no Reino Unido, quenes mantiveron as súas organizacións de campaña unha vez que conseguiron chegar ao poder nos seus respectivos estados. Pero, dende outra perspectiva, este feito, o de seguir en campaña, permite aos gobernantes tamén estar en contacto coa opinión pública, ter máis coñecemento acerca das políticas que están a desenvolver e, polo tanto, tamén poder poñer en marcha novas estrategias para tentar de aumentar o grado de credibilidade que os votantes lle confiren. Algo que, polo tanto, pode repercutir, e moito, na súa valoración e na súa legitimidade. Neste senso, o goberno convértese na plataforma dende a que facer campaña a tempo completo. Xa falando un pouco máis sobre a actualidade, como crees que afecta a campaña permanente? Pois as pautas, modos de facer e rutinas de comunicación que a televisión impuxo no novo contexto, como a espectacularidade, a simplificación das imaxes ou o maniqueísmo, co que ás veces é necesario presentar información, trouxo consigo cambios moi importantes no estilo de comunicación política que se fixo fragmentaria, é dicir, moi centrada no impacto de consignas simples, pero moi contundentes. En relación máis co último que dixo Julio, a campaña permanente é hoxe unha realidade que afecta tanto aos partidos políticos no poder como aqueles que se atopan na oposición. En ambos casos, as súas estrategias deben orientarse no medio e longo prazo, polo que os devanditos obxectivos precisan de estrategias expostas cun horizonte temporal moito máis afastado. A comunicación política, polo tanto, é parte da columna vertebral das novas sociedades centradas nos medios, vehículo de multitude de novas formas de participación dos cidadáns que non existían tan sequera fai uns poucos anos. Ademais, esta nova comunicación política, propiciada tamén pola nova contorna, fomenta o control, a accountability, o que podemos dicir que é a rendición de contas, e tamén a transparencia, multiplicándose os controis ao poder e a información a que teñen acceso os cidadáns. En definitiva, os partidos políticos deben hoxe vivir moi ao día, xa que a política contemporánea xa non se concibe sen tomar en consideración as correntes de opinión que se difunden a través dos novos medios, das redes sociais e, sobre todo, utilizando todo tipo de mecanismos disponibles. Moi ben, pois para comprender como se xeran estes procesos comunicativos é importante comprender a relación dos políticos e os medios de comunicación, non? Adrián, ti que nos podes contar disto? Que grado de importancia ten o politainment nestes procesos? Bueno, pois este concepto que hibrida, como indica a propia palabra, a política e o entretemento, que tamén coñece Abel Caballero, defínese como a transformación da política nun modo de espectáculo no que a política asume a forma, o estilo e a apariencia dos medios de comunicación. Podemos identificar 4 ferramentas narrativas que eu personalmente creo que tamén poderían identificarse en Abel Caballero, non? De xeito bastante claro, que a dramatización, non? O énfasis no conflicto e no alarmismo, isto de que cada día pase algo que vai, a sensación de que cada día pasa algo que vai cambiar as próximas décadas, contribuído, claro, polos programas de xornalismo político, a fragmentación, non? Poñer o feito aislado fronte ao proceso e tratar o feito aislado como se explicara todo o proceso, a normalización, solucións simples ante problemas complexos e a personalización, non? Como explicachedes vos na primeira parte do programa.
o politainment ten dúas correntes, non? Que unha que asume como algo máis positiva e outra que asume como algo máis negativo, non? Hai diversos estudos que demostraron que unha noticia ofrecida de técnicas de infoentretenimento, cunha apariencia máis de entretenimento que de información, captaba mellor a atención da audiencia que a mesma información presentada dun xeito tradicional. Neste senso, atopamos, digamos, a consideración positiva do politainment, da campaña permanente, de todos estes conceptos que engloban un pouco o mesmo, non? Que, digamos, a capacidade que teñen estes conceptos de atraer público que a priori o mellor non estaba moi interesado na política cara a comunicación dos partidos, o xornalismo político, etc. E poño un exemplo. Se lle fan unha entrevista a Abel Caballero pois nun podcast como este, de política máis ou menos pura e dura, non? Unha entrevista seria no que tratemos temas de comunicación política e da actualidade, seguramente non vai estar interesada tanta xente se lle fan unha entrevista a Abel Caballero como a que lle fixeron no Hormiguero. Esa entrevista no que se tratan temas máis persoais, temas máis lixeiros, pois moviliza a máis xente, non? É unha popularización da información política, aínda que é certo que había que ver o prezo, non, desta popularización, se non é certo que se corrompe un pouco o significado do xornalismo e o significado da política. E nesto último que comento, nesta liña está a corrente pois negativa, non, que fala do politainment, da campaña permanente, pois como a morte un pouco, como sucumbe a política e o xornalismo ante a sociedade do entretemento, non? Digamos que está bastante claro que a día de hoxe hai un predominio do interés humano sobre o interés público. Non sei, por exemplo, só hai que ver, non? Hoxe saiu a noticia de Urdangarín cunha muller que non era infanta, como trataron esta nova diversos medios de comunicación e como trataron, por exemplo, cando o propio Urdangarín entrou no cárcere, non? Que son como se predomina o interés humano por encima do interés público. Este predominio está bastante relacionado co que xa explicou Yannick, non? Incluso hai outros estudos académicos, por exemplo, Marta Rebolledo fala moito desto, que a aparición dos medios de comunicación, digamos, as sociedades mediatizadas, a mediatización da política, especialmente coa influencia da televisión, provoca un salto cualitativo no predominio da imaxe fronte ás ideas, fronte aos partidos, fronte ás organizacións. Isto xera procesos que podemos ver definidos ao longo de todos dos dos programas, non? Sobre Abel Caballero que publicou Carretando, non? Como é un hiperliderazgo moi forte, que chega a veces ao culto ao líder, un predominio, como decía, non, do contido visual por encima das ideas, unha simplificación moi clara do mensaxe político. Entón, eu tamén, antes de despedir esta divulgación, se me permites, Julio, quería preguntarvos que vos parece todos estes procesos, xa a marxe de opinar como politólogos ou como persoas que podemos coñecer un mínimo de comunicación política, parece vos que é positivo para as democracias ou para a propia sociedade, para a participación da sociedade na vida política, estes conceptos de campaña permanente, de politainment, non sei que opinades. Eu penso que non podemos tratar os conceptos de campaña permanente ou do politainment, como falabas ti, Adri, dunha maneira positiva, xa que teño unha concepción da política na que a propia sociedade sexa a que se interese pola política e as propias institucións axuden a que os cidadáns se interesen por ela, é dicir, que sexa unha relación recíproca na que se fomente a política, pero sen o espectáculo que comentabas ti, que sexa algo que sirva para que nós como cidadáns deseñemos e levemos a realidade a sociedade na que queremos vivir, é dicir, un espazo de comunicación entre tanto as institucións como entre os propios cidadáns que sirva para aprender e para construir algo que sexa beneficioso para a sociedade, non ver a política como un espectáculo que ao final considero que é o único que fai provocar que moita xente se distancie da mesma. Non sei que pensa, Yanni.
Pois, particularmente, eu penso que a campaña permanente non é máis que a deriva da política ou da arte do político a adaptación da sociedade actual, non? Hoxe, un banco atópase mellorando a súa imaxe de marca todos os días. Hoxe, un supermercado está sempre tratando de mellorar o seu impacto sobre os seus clientes. Un partido político tamén o debe facer. Un partido político debe cada vez estar máis preto da cidadanía e non a cidadanía preto dese partido político, é dicir, inverterse os roles que no outro tempo se viñan dando na política. Dito isto, eu penso que para o cidadán a campaña permanente é moi positiva por 3 factores. Primeiro, porque sitúa os partidos políticos moito máis preto dos cidadáns, sitúa os seus posicionamentos moito máis preto do cidadán e o cidadán pode votar con moito máis coñecemento de causa. En segundo lugar, porque fomenta tamén a participación da cidadanía. A participación da cidadanía, pois, en calquer proceso electoral, en calquer proceso decisional dentro da estrutura dun partido, etcétera, etcétera. Moitos exemplos que podemos poñer neste senso, pero, sobre todo, cando se trata da xestión dun goberno, aumenta a transparencia e o control institucional, algo que, sen dúbida, é algo moi positivo para o desenvolvemento da democracia. Min gustaríame pechar tamén cun comentario como cidadán, para, bueno, estou en desacordo con Yannick, como case sempre, pero pareceme que como cidadán, isto da campaña permanente, da espectacularización da política, da americanización das formas, considero que moitas veces era moitísima polarización, porque estamos durante, non simplemente no momento da campaña electoral, senón durante todo o tempo, parecendo que hai que decidirse por algo todos os días, que hai que tomar partido todos os días de algo, sobrecargando todo o día a axenda pública, parecendo que todos os días pasa algo que vai decantar as próximas eleccións, cando non é así, non? Seguramente a política é moito máis aburrida do que podemos ver nunha serie como House of Cards ou como Borgen ou non sei, non? Entón, un pouco, creo que hai que desmitificar un pouco a política, dándolle importancia que creo que teñen aos directores de campaña, a comunicación política, etcétera. Creo que hai que desmitificar un pouco todo isto e normalizar un pouco outra vez a política, non? Eu estou encantado de que teñamos opinións distintas e que máis podamos poñelas en común aquí encarretando diante de toda a xente que nos escoita, pero eu creo que confundes a espectacularización da política co que realmente é a campaña permanente. Eu creo que nos estamos contradicindo un pouco, non? Porque temos unha mocidade cada vez máis participativa, dicíamolo en anteriores programas de Carretando. A campaña permanente distí que fai moito máis partícipes, mantén a expectación moito máis. É dicir, por iso é positiva a campaña permanente, porque hoxe xa un cidadán non só vota cada 4 anos. Hoxe un cidadán exixe aos partidos políticos, exixe as institucións. Hoxe un cidadán recibe información a diario. Entón, a campaña permanente non é máis que esa información que os partidos políticos, que as institucións achegan ao cidadán, simplemente pois para estar máis preto del, para amosar o seu traballo e para poder facer partícipe a unha persoa das decisións políticas. Non debemos afastarnos das decisións que se toman nas institucións, debemos estar máis preto, porque votar cada 4 anos é moi sinxelo, pero ter un verdadeiro control da cidadanía sobre as institucións é o verdadeiramente interesante e o que a campaña permanente, dende ao meu punto de vista, permite. Pois, dito todo isto, xa revisamos o que significa a campaña permanente, a espectacularización da política. Creo que nos queda un faladoiro moi interesante e que podemos pexar xa aquí. Así que nada máis que agradecer tanto a Adrián como a Yannick que participasen e nos seguimos polo noso camiño na autocaravana de Carretando. Las Cortes Valencianas no quieren exprimir, tocarme los cuyones, tocarme el pirulí. Me cago en toda Valencia, me cago en toda Madrid. De acuerdo con las bases y la ordenación civil, las Cortes Valencianas no quieren exprimir, tocarme los cuyones, tocarme el pirulí. Me cago en toda Valencia, me cago en toda Madrid. La la la, la la la, la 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 la, la la la, la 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 la. De acuerdo con las bases y la ordenación civil, las Cortes Valencianas no quieren exprimir, tocarme
último aspecto por desenvolver nesta viaxe dentro da cidade de Vigo e da alcaldía de Abel. Despois de tantos anos de goberno, agora con maioría absoluta e, en esencia, bastante poder para obrar e para decidir, preguntámonos: cales son as sombras detrás de Caballero, detrás de tanta luz? En que partes do seu mandato topamos grietas? Que elementos pode mellorar? En que factores é necesario traballar e progresar? Intentaremos dar resposta a estas preguntas a través da voz do noso xornalista Román Varela. Los ciudadanos y ciudadanas de este país están pidiendo a gritos un nuevo tipo de político. Alguien que lleve la honestidad por bandera. Alguien que asuma un compromiso con la verdad. Alguien que luche por el futuro de nuestros hijos. Pero papá, si tu hija soy yo. Abel Caballero ben podería ser o protagonista do próximo drama político de Netflix ou HBO, un Barón Noir ou un Juan Carrasco, pero como vimos, Abel é Abel, unha personaxe única que só pode ser interpretada por el mesmo. Non obstante, cando se apagan os focos, pese a maioría na que se apoia, a súa política real, como a levada a cabo en calquera outra instancia, non gusta a todo o mundo. O socialista non só conta coa oposición dentro do Partido Popular, senón que asociacións civís e partidos do espectro progresista enmendan a xestión do alcalde en diversos ámbitos. Está claro que desde o Concello conseguiron grandes avances no referente á urbe, á súa arquitectura e a organización. A política do alcalde é sinxela de vender neste sentido, xa que se trata de medidas que chaman a atención, ademais de ser moi tanxibles. Moi probablemente o Vigo de hoxe sexa mellor que o pre-Abel, de hai 3 lustros. Porén, hai problemáticas a nivel social que as asociacións consideran que non se abordan do xeito correcto. Carretando conversou coa Federación de Asociacións Veciñais de Vigo, Eduardo Chao, e coa Asociación Civil Os Ninguéns para abordalo. Hai 2 críticas que se repiten ao longo destas conversas. Abel Caballero non admite as voces críticas coa súa xestión e, fora dos focos, amostra unha clara carencia de empatía social. En numerosas ocasións negou, mirándonos á cara, que en Vigo existirán persoas dormindo na rúa ou que se produciran desafiuzamentos, afirma Óscar Álvarez, vicepresidente da Federación de Asociacións Veciñais. A Asociación Civil Os Ninguéns defínese como un espazo de encontro para a loita contra a pobreza en Vigo e a súa estigmatización. Antón Bouzas, representante do colectivo, concorda que a nivel urbanístico a cidade mellorou, pero insiste en que hai que mirar dentro das vivendas para ver a verdadeira situación da veciñanza. A min, a noso colectivo, nos parece que a cidade é algo máis que obras urbanísticas, que hai que mirar o interior das vivendas da cidade para ver como os que vivimos aquí podemos cubrir necesidades básicas e, por tanto, ter tamén unhas políticas sociales de justiza social que podan permitir que os índices de pobreza que hai na nosa cidade, na Comunidade Autónoma de Galicia, e mesmo no Estado, que haya unha resposta de protección de axudas para que ninguén, contra a súa vontade, viva nunha pobreza ou unha pobreza extrema. O tecido asociativo vigués semella estar de acordo na necesidade de articular políticas de protección social para os cidadáns. Desde a FABEC, Óscar Álvarez deixa clara a súa vontade. Vigo precisa aumentar o seu parque de vivenda pública. As cifras dos numerosos problemas sociais que atravesan a cidade máis poboada de Galicia son aportadas pola Asociación Os Ninguéns. Nun dos seus documentos de traballo sinalan que Vigo é a urbe galega con máis solicitantes de vivenda pública. Antón Bouzas denuncia esta situación e a actitude do alcalde ao respecto. Ten tamén un poder moi mediático a través dos medios de comunicación donde publicita que en Vigo, por exemplo, que non hai desahucios, que en Vigo que durme na rúa é porque quere. Dice frases destas contundentes, exageradas, que él sabe que está faltando a verdad cando él dice, pero que ainda por riba estigmatiza as persoas que viven en esa situación de umbral da pobreza ou da pobreza severa, porque un pouco ven a decir que quen está en esa situación é porque quere. A sensibilidade que debería de ter como responsable dunha institución pública en relación cos temas da pobreza na cidade.
provincia de Pontevedra 2 desahucios ao día. E na cidade de Vigo, en concreto, hubo 598 casos que foron a xuicio por parte dos propietarios para botar das súas vivendas a persoas vulnerables que non cubren necesidades básicas e que pretenderon que foran desahuciados. Desde a FABEC, Óscar recolle o guante da falta de sensibilidade e afirma que o alcalde ten dúas caras. Unha amable, que toda a sociedade coñece, e outra nas reunións privadas nas que se amosa, citamos literalmente, cunha actitude autoritaria, falta de escrúpulos e despreocupación polos barrios máis pobres. Pola súa banda, desde os ninguéns insístese en que a política social de Caballero é moi pouco empática. Antón Bouza sinala ademais que as medidas neste sentido diminuíron. E sobre todo afecta dunha maneira terrible aos nenos, porque os fillos dos pobres normalmente heredan a pobreza, pois non se toma desde o Concello de Vigo en serio o tema de decir entre Xunta de Galicia e Concello de Vigo e mesmo o Estado deberían ter parques de vivendas sociales para que se cumplan os dereitos internacionales dos nenos e das persoas, que non se cumplen, porque estas persoas son maltratadas socialmente. No eido cultural, as críticas tampouco cesan. Óscar Álvarez considera que a Administración Caballero desatendeu a numerosos colectivos da cultura tradicional galega para apostar por unha cultura centrada no turismo de masas. Neste senso, Antón Bouzas, dos Ninguéns, ratifica as palabras de Óscar calificando de retroceso a xestión cultural da Abel. O alcalde de Vigo ten esta capacidade de xestión e de traballo que nadie ya pode negar das intervencións urbanísticas que son realmente potentes, que son transformadoras e que, bueno, despois aparte dos gustos de cada quen de como se organiza unha cidade, hai obras que son máis necesarias e máis modernas no mellor sentido da palabra e hai outras pois que non son necesarias ou que son obras un pouco, vamos a chamarlle faraónicas, ainda que o termo é un pouco exagerado, non? Pero sí que é certo que a nivel cultural tamén aquí había un movimento sociocultural na nosa cidade moi casero, moi de aquí de Vigo, moi de Galicia, non de intervir nas políticas da casa de aquí dentro, de potenciar as dinámicas que permiten que os sectores socioculturales como a música, o teatro, a fotografía, bueno, todas estas políticas que deberían ser primeiro moi localistas, moi potenciando a estas personas, artistas, xestores da cultura da nosa cidade, deben estar por aí. E en ese sentido sí que se nota que desde que o alcalde de Vigo levasa bastantes anos na alcaldía, sí que, desde o meu punto de vista, de unha parte da ciudadanía, que somos posiblemente minoría, nos parece que se retrocedeu moito. Un artigo publicado polo director teatral e xestor cultural Xerome Calero abordaba estas cuestións no 2018. O equipo de Carretando reproduciu un fragmento da reportaxe publicada no xornal A Nosa Terra. En 7 anos de goberno en solitario, Abel Caballero suprimiu programas e eventos culturais e trocou modelos museísticos. Os aspectos definitorios do seu programa cultural son redución do orzamento cultural, abandono das infraestructuras culturais e falta de programación. Son a cuestión económica ou a crise as causas determinantes? Non parece, porque nos orzamentos hai superávits anuais. O actual goberno non inviste en cultura, ten outras preferencias, o que leva a recortar os orzamentos culturais, mentre se dan cartos públicos a entidades privadas e se dirixen os superávits a outros fins. En tempos de crise é evidente que a responsabilidade institucional é priorizar os graves problemas sociais que padece a sociedade. Poderíase entender que eses superávits fosen encamiñados a paliar ditos problemas, pero non é así. A maior parte vai a obras de humanización en superficie escaparatista. Retroceso cultural, ausencia de sensibilidade social, actitudes autoritarias, economicismo, elementos presentes recurrentemente
nas voces críticas de Abel Caballero. Estas son as sombras que atopamos tras as súas luces, sombras que contrastan co Abel riseiro que pasea por Alameda Suárez de Llanos ou polo prime time das televisións estatais. Sombras que, polo de agora, nin se divisan nas luminosas noites electorais que certifican as súas maiorías absolutas e, polo tanto, a súa xestión é modelo de cidade. Fillos do estramonio, featuring Abel Caballero, a Noria, Nadal 2019-2020. A Noria xa chegou a Vigo, se queres subir nela, pon roupa de abrigo que mide 60 metros e arriba faiche frío, pero vas a estar na gloria, montándote na Noria. Dixo Abel que desde o alto vense redonda la errante e esta Nueva York pa diante, subido a Noria. Noria, faz que corten o tráfico, vai vir verte moita xente, vas a salir nos periódicos o día que te inaugure Abel Caballero, subido a Noria. Aquí conclúe a terceira viaxe de Carretando, esta volta cunha parada intermedia e ferramentada. Na nosa primeira parte, entendimos o percorrido vital e a evolución de Abel Caballero ata a súa chegada á alcaldía de Vigo. Nesta segunda, analizamos o seu goberno municipal e os principais trazos da súa personaxe política, mas tamén as partes máis escuras, as partes que tamén son necesarias que se exploren e debatan abertamente na esfera pública. Isto é todo, pero esperamos, como sempre, que non fose pouco. Vémonos viaxeiros e viaxeiras no noso próximo percorrido. Nos volvemos a AP9 coa nosa autocaravana para seguir movéndonos nos vieiros da política galega. Que Cristo tes montado